xente. Bueno, continuamos aquí, mira. A escultura da reconciliación. Por qué? Mirad. Aí ya tienes. É preciosa, As cousas como son. Momento histórico. Ahora mirad. Esto foi levantado como como un templo evangélico que fixeron por aquí, según podo ver. Hello, welcome to the Chapel of Reconciliation for a silent prayer and reflection. Yes, we're happy to have you here. If you have any questions, please don't hesitate to ask one of the volunteers. Yes, é unha iglesia evangélica. Como que no, gracias. Bueno, o rollo. Mirade, aquí tendes que isto tamén é digno de ver tamén, non? Porque vos dicía antes tamén, os restos tamén. Como era a calle antes, eran adoquíns impresionantes. E agora vamos a ver o que é o que utilizaban de barricadas para non deixar pasar, pero estaba todo posto aquí no xan. E agora mirad, 3 campanas. 3 campanas. Vou ser sincero, non sei que carallo significan estas 3 campanas, pero heino de averiguar para decírvolo. Por qué? Porque están encerradas aquí. Pois eu penso que é por culpa desa capilla que acabamos de ver, que eran de esa capilla, que ahora mismo está toda cerrada. Así que vamos a seguir por aquí un anaco, vale? Se vexo algo máis interesante, pois xa irei facer ver. De momento vou tirar unhas fotos aí e vou enseñar outra cosa que acabo de ver ahora, unha escultura. Bueno, por poñervos en contexto, as campanas pertenecen a este conxunto que son as reliquias da Iglesia da Reconciliación, que tamén ten estas cousas que pertenecen a esta iglesia. E o máis guai de todo é que aí tendes o puto muro de Berlín, que ahora mesmo fixeron aquí un rollo, unha plantación secreta aí de algo, pero bueno, mirad, sigue por aí abaixo tamén. Bueno, vamos a continuar un pouco.